Esta proposición de ley es totalmente extemporánea, ya que lo que solicita está sea regulado mediante decreto, o decreto 164/2013 de la Consellería de Sanidad, publicado 7 de noviembre y que entraba en vigor un día después, por lo que desde 8 de noviembre de 2013 ya está permitido que los centros sociosanitarios tengan acceso a historias clínicas. Entendemos ya que luego que la única finalidad de traeros esta iniciativa aquí es a propaganda e autobombo del Partido Popular. Resulta políticamente absurdo propor algo o ir a debatir algo que ya está aprobado. Y dejando esto a un lado, en la Alternativa Galega de Izquierda estamos radicalmente en contra, porque esta medida supone poner al alcance de empresas privadas datos tan sensibles como el historial médico de las galegas y galegos. Algo que, supomos, van a querer hacer a partir de ahora también con centros sanitarios privados, una vez aprobada hoy, esta mañana, la Ley de Garantías Sanitarias. Evidentemente, a eso también nos hicimos opor. A privatización da nosa información e das innovacións é unha realidade no Servizo Galego de Saúde. Esta Xunta de Galicia está a regalar ás empresas privadas todas e cada unha das innovacións en materia de tecnoloxía sanitaria. Receita electrónica, historia clínica, alta tecnoloxía sanitaria, central de chamadas, absolutamente todo. A sanidade pública vaise quedando pouco a pouco sen innovación ninguna. Pero ademais, as concesións feitas non fan senón contribuir ás portas giratorias e aos intereses escuros das multinacionais. A historia clínica, o seu desenrolo e tamén a receita electrónica foi entregado a Indra, empresa de armamento e tecnoloxía que no seu momento era pública e foi privatizada por Aznar e Rato, que despois, dende Bankia, se convertiría no seu maior accionista para vender este ano as súas accións outra vez ao seu. Indra, esa mesma que xestiona os nosos datos, ten negocios tamén coa sección informática do Corte Inglés presente en algúns negocios sanitarios, por agora non na nosa comunidade, pero sí noutras do conxunto do Estado. E tamén coa consultora Pricewaterhouse, que asesorou, entre moitas outras cousas, como vostedes saberán, o goberno galego para a privatización do novo hospital de Vigo. Pero ademais, un dos seus consejeros, Emanuel Amela, es consejero de Sanidad de la Comunidad de Madrid, experto en la porta giratoria y ahora imputado por cohecho y prevaricación en la privatización de la sanidad madrileña. Con estos antecedentes, señorías, comprenderán que ponemos en duda claramente a gestión de Xunta de Galicia al respecto de las historias clínicas y a propia gestión de la empresa. Consideramos que datos, repito, tan sensibles como es os da nosa historia clínica con datos sobre as nosas enfermidades e sobre a nosa saúde, das que nunca deben acabar en más privadas. Entre outras cousas, porque dentro da Consellería en ningún momento se lle pediu o consentimento informado ás galegas e galegos para saber si queríamos facilitar os nosos datos a unha empresa privada. Por outra banda, as empresas ás que vostedes piden cederles os datos do sector sociosanitario, pois tampouco son moito máis fiables. Hai varias empresas gestionando as residencias en noso país, pero fundamentalmente podemos falar de dúas, Magnum e Eulen. As 50 residencias de geriatros de Nova Galicia Banco foron malvendidas a Magnum, un fondo de capital risco, tenedor de varias empresas que especulan e negocian coa saúde, a cargo de Ángel Corcostegui, ex-vicepresidente do Banco Santander e propietario ata fai semanas do Hospital Privado Tecnon de Madrid, perdón, de Barcelona, que acaba de mercar Quirón, outro dos maiores grupos da sanidade privada do conxunto do Estado. O Fondo de Capital Risco Magno ten outras empresas relacionadas tamén coa sanidade, entre elas a farmacéutica Generis. E pretenden vostedes que os nosos datos sexan cedidos a estas empresas, que obviamente as utilizarán para o seu beneficio, que son os seus negocios. O resto das residencias, a maioría, son propiedade de Eulen, empresa da que é apoderada a señora Micaela Feijó, irmá do presidente, e que nos últimos anos, e gracias a porta xiratoria, a Xunta lle leva adxudicado contratos millonarios, incluídas as oficinas de reclamación para as persoas afectadas polo timo das preferentes. Unha auténtica desvergoña. Hai outras tamén, como as de Soliser, propietario de negocios de alimentación, de gasolineras, etc.
Señorías, as empresas privadas non poden xestionar a nosa sanidade pública, igual que tampouco deberan poder xestionar os nosos servizos sociais, e menos todavía se hai intereses cruzados. Como comprenderán, e con este panorama, lóxicamente a Alternativa Galega de Esquerda vai votar en contra desta proposición non de lei, porque lóxicamente non apoiamos nin as prebendas, nin os tratos de favor, nin o negocio cos nosos datos privados. Gracias, señora.